No que se refire ao calendario laboral, hoxe aprobamos e damos a coñecer a proposta que remitiremos ao Consello de Ministros. Facemos unha proposta acorde coa situación económica e acorde tamén e respetuosa cos principais días festivos que están consagrados na nosa tradición. Acorde coa situación económica, de tal xeito que intentamos fixar os festivos autonómicos para que afecten de forma menos custosa a productividade das organizacións e das empresas, e tamén respetuosa coa natureza das propias tradicións. Pois ben, no caso galego, mantemos os días de festivo, Xove Santo e Día de Galicia, e incorporamos como festivos, propoñemos como festivos o 17 de maio, Día das Letras Galegas, que cai en Benres, e o 24 de xuño, Día de San Xoán, que cai en Luns. Esas son as dúas propostas que facemos xunto co mantenemento do Xove Santo e o Día de Galicia. Polo tanto, estamos falando de 12 días que se incluen a axenda de festivos estatais e autonómicos do ano 13. En esos 12 días hai outros dous días festivos locais que decidirán os concellos. Pero o importante é que o Día das Letras Galegas cae en Benres, ten o mismo efecto que metelo un luns, e o día que eleximos é o día 24 de xuño, que cai en luns, e é un día que na maior parte de Galicia, en boa parte de Galicia, se considera como un día especial, que é día 24 de xuño. Con isto, evidentemente, estamos disminuindo os custes da productividade nas empresas, e penso que nos próximos anos debemos de seguir facendo este tipo de matizacións e este tipo de reflexións que lle trasladamos ás organizacións sindicais no ámbito do diálogo social.